Dúas persoas usuarias da Asociación Ámbar de Ribeira realizarán prácticas no Concello, grazas a un convenio asinado entre o Concello de Ribeira e dita asociación. A Asociación Ámbar e o Concello de Ribeira asinaron un convenio de colaboración en virtude do caldo usuarios, un home e unha muller do colectivo representativo de persoas con diversidade funcional realizarán prácticas profesionais no Concello. O acordo foi asinado polo alcalde Manuel Ruiz e por Milagros Rey, presidenta de Ámbar. Cada duración das prácticas será de 80 horas. Unha das persoas desempeñará o servizo do 16 de abril ao 15 de maio, realizando tarefas de auxiliar de conserxe no CEI Frions e a outra do 2 ao 31 de maio como auxiliar de conserse no Departamento de Servizos Sociais. As dúas persoas forman parte do curso de formación ocupacional Competencias Básicas para o Emprego que está impartindo ámbar neste momento.